e despois pasamos con 2 tintos de Sabatelius. Onte arrancaron as xornadas dedicadas ás catas comentadas englobadas dentro das actividades da Feira do Viño de Chantada. Iniciáronse coa degustación de 4 viños que estarán presentes na feira: os brancos Condado de Sequeiras e Quinta de Alvarado e os tintos Marqués de Garoña e Sabatelius. O enólogo chantadino Roberto Regal foi o encargado de guiar a degustación dos caldos, que nos comentou as características xerais que distinguen a estes viños da Ribeira Sacra chantadina. Un pouco en xeral podemos falar de viños con similitudes ou con denominadores comuns típicos da zona. Seguramente vamos a catar blancos moi aromáticos, blancos atlánticos con aroma, con boa acidez natural e seguramente tintos moi maduros despois de un ano como ano pasado, cunha estructura media e normalmente tintos fáciles de beber que están mellorando no mercado día a día. Con respecto á calidade, pois non se pode xeralizar, xa que, bueno, cada finca é un mundo, e que a complexidade orográfica e o minifundismo nos dá eses tesouros, viños moi distintos, que poden distar moito un deles, e logo tendo en conta, pois, tamén as labores culturales, pois poden facer que uns sean mellores que outros. O feito de que este ano houbera moita uva, pois pudo ser en algún caso xeral e en outros casos pois non dese xeito. Caldos da Ribeira Sacra cada día máis apreciados e demandados, non tanto na propia zona e comunidade, senón no exterior da mesma e fora do país. Moitas veces nós mesmos non somos conscientes da riqueza e do potencial e que se valora moito máis fora. Dende logo aquí a estadística dice que na cornisa cantábrica se sigue vendendo muchísimo viño de fora, muchísimo viño de Rioja, de Ribeira do Duero, e sin embargo Ribeira Sacra sale ao exterior e está conquistando distintos nichos de mercado nacional. Non hai máis que ver que o viño de Ribeira Sacra é máis coñecido en Estados Unidos que en España. Quizá non sabemos captar as cualidades deste viño. Eu creo que quizá o mercado ten creados unhos estereotipos de viño e que para certa xente sair dese estereotipo sin ter a oportunidade, sin que haxa canal de distribución, sin que haxa promoción dese viño, pois é complicado probalo e non é fácil cambiar para o distribuidor, para o hosteleiro, un estereotipo de viño e un tipo de viño. Entonces, bueno, unha vez que se rompa esa barreira que pouco a pouco está rompendo, pois sí que será o gran momento desta denominación. A cata desenvolveuse no establecemento Marabellota, onde acudiron numerosas persoas que paso a paso e tras as indicacións do técnico foron degustando os 4 viños do día. Un evento que se repetiu hoxe, aínda que noutro lugar, na Zaragulla, onde se cataron outros caldos que tamén participarán na Feira do Viño o vindeiro día 9, 10 e 11. As catas guiadas rematarán mañá na Viñoteca, degustacións das que seguiremos informando. Suelos de granito, suelos de pizarra e aí nos pode decir